Vamos seguir cas políticas de recorte en todos os sectores. Os socialistas, pola súa parte, celebraron o mitin central de campaña na comarca. O sábado foi a partir das 9 da noite no Hotel Mogai, onde o PSOE presentou as súas propostas cualificadas de realistas pola propia formación para volver gobernar no país. A voceira do PSDG en Chantada, Raquel López, foi a encargada de presentar o acto, no que se dirixiu especialmente ao sector gandeiro na defensa das políticas para o medio rural. Tamén cargou contra a política educativa do Partido Popular e contra os servizos sanitarios e o seu progresivo desmantelamento. No mitin participaron Darío Campos, presidente da Deputación de Lugo, Vicente do Casar como deputado autonómico e Margarita Pérez Herraiz, candidata ao Congreso pola provincia de Lugo. A candidata luguesa, que renova a súa candidatura, salientou algunhas das ideas nas que fixo especial fincapé neste primeiro mitin do PSOE na comarca, na carreira cara aos comicios do 20 de decembro e dende o punto de vista de quen xa desenvolveu anos de traballo nesta Cámara. A importancia de reflexionar sobre cal é a situación que estamos a vivir, que reflexionen en que condicións viven agora e como vivían hai 4 anos, sobre as cuestións que variaron neste 4 anos, cal é a realidade da provincia de Lugo e cal é a nosa o modelo de sociedade, as decisións que nós queremos cambiar para que recuperar a senda da igualdade de oportunidades e que as posibilidades de vivir da xente, de encontrar traballo, de ter máis e mellores servizos públicos, en resumo, eso, recuperar a senda da igualdade de oportunidades. A cuestión da recuperación do emprego e da calidade do mesmo é unha das primeiras medidas que tomarán os socialistas se acadan o goberno despois destas eleccións. Para iso falan de botar atrás algunhas das medidas impulsadas nestes 4 anos polo goberno do PP. Derogar a reforma laboral para que o traballo teña garantías e un salario suficiente, pero afectaría moito a provincia de Lugo, tamén nesta zona, que habería que tomar medidas inmediatas con respecto ao sector lácteo. O acordo que firmaron algunhas organizacións está claro dunha que non era suficiente, por eso outras organizacións non o firmaron, pero por riba non se está a cumprir. De forma inmediata hai que recuperar un acordo creíble e real, non, que se cumpra, e a medio prazo hai que modificar a lei da cadea alimentaria para que este garantida o equilibrio entre os distintos eslabóns da cadena de produción de leite, que, bueno, afecta a toda Galicia, pero moi especialmente a Lugo por la concentración de produción de leite que hai en Lugo. A candidata falou en Chantada novamente de políticas e dun programa asumible. Non vamos a ofrecer milagres, os milagres non son posibles, pero sí que disminuyan as desigualdades, que mellore a confianza da xente nas institucións públicas e que mellore a convivencia. Eso sí que o poderemos ofrecer e cumplir.